A Asociación de Hostaleiros de Vilagarcía pon en marcha unha nova edición do Chill Out ás 9 na praia, un evento que eleva a Compostela a diferentes DJs mentre se pode gozar dun cóctel e da posta do sol, unha actividade para todos os públicos que dende o Concello agardan que repita o éxito dos anos anteriores. A Nova da Praia pois, xa é moi conocido porque se leva moitos anos facendo no Concello de Vilagarcía. É unha proposta pois, de DJs, de música na praia para disfrutar o solpor desta playa da Compostela tan bonita, da Concha Compostela. Pois estás cos amigos, ca familia, tomándote un combinado e vendo a posta de sol e escoitando música. O evento terá lugar do 6 ao 11 de agosto e contará con actuacións de artistas nacionais e locais. Temos a DJs moi importantes este ano, queríamos darlle pois, un toque xa, bueno, pois, algún DJ con renome como Toni Lomba, que vai a estar un dos días, outro de Moncho Lemos, que tamén é unha persona bueno, pois, moi conocida da televisión. Un punto moi importante este ano nos DJs, porque quixemos ter traer a xente de bastante nome e sobre todo tamén, unha vez máis, con DJs daqui da zona, como pode ser Javi Otero, que puncha con la bandeneta, ou Mou DJ, ou, como decía Sonia, Cristina KDJ. A novidade deste ano é que se porán á venda bebidas saudables. Temos este ano unha novidade na barra, que vai haber bebidas saludables, batidos de froitas, cócteles sen alcohol. Queremos que, bueno, que un ano tras ano mellore a oferta e cada vez ter ese momento de solpor máis agradable con un ambiente bonito e con música, sobre todo, que é a parte máis importante, non, do tema. A pesar da proposta que ofrece Itubí con concertos e cócteles na praia, mentre se goza da posta do sol, as bebidas terán prezos populares como os de calquera outro establecemento do Concello. O presidente da Asociación dos Hostaleiros asegura que é un evento para asistir coa familia, con amigos ou en solitario, xa que non faltará nin a boa música nin actividades que facer.